Atopámonos en 1803. América e Asia perden súbditos da coroa debido a varias epidemias. Febre amarela, cólera, peste... Pero a peor é a recorrente varíola. Unha e outra vez volve reducindo a poboación. O rei Carlos IV e Godoy cavilan unha solución ao problema da varíola en ultramar. Palacio de Aranjuez. Fai xa 7 anos, meu señor, que o médico rural inglés Edward Jenner descubriu a solución para evitar caer enfermo da variola. Emprega unha variola menos dañina recollida das ubres das vacas. Certo, con todo, os nosos cidadáns de ultramar, en Asia e as Américas, seguen sufrindo o azoute da flor negra. Un quinto da poboación mundial morre ou queda desfigurada. Nin peste, nin cólera, nin febre amarela representan un flaxelo tan universal. O médico da corte, o doutor Requena, coñece o alcance da vacinación en España e os espectaculares resultados que está dando en zonas como Galicia, onde o doutor Pose está a encargarse personalmente desta empresa. Posiblemente, os nosos bacharéis en medicina da corte poidan axudarnos nesta tarefa. E máis, non me mencionarades o doutor Balmis como traductor do... Tratado histórico práctico do doutor... Moró de la Sarte. Encomendade, pois, esta empresa ao doutor Balmis. E que él responda as nosas preguntas. O rei e Godoy atópanse co doutor Balmis para concretar as condicións da Real Expedición Filantrópica da Vacina da Varíola a América e Asia. Doutor Balmis, podemos levar esos fíos infectados de varíola extraídos polo mesmísimo Edward Jenner que me entregou como presente. Levorémolas tal como están entre cristais para poder soportar as inclemencias da viaxe. Meu señor, como vostede sabe, o éxito desas empresas non deu resultado. A calor e a humidade degradan as cepas entre cristais nunha travesía tan larga a través do océano. As mostras se recollen directamente dunha raza de vacas do norte. ¿Poderíamos levar esas vacas en barco ata as Américas, a lo menos? Meu señor Godoy, o gando deberá soportar condicións extremas nun barco tan pequeno como proposto pola vosa mercé. Ademais, ao tratarse dunha raza do norte, comprobouse que non resisten as condicións de temperatura. ¿Podemos levar homes de mar aguerridos que soporten a vacina? Mas está de... Permítame indicar a dificultade que temos para avaliar a idoneidade dun home adulto. É nos imposible coñecer se sufriu en idades temperás a enfermidade e, por tanto, ser inmune a mesma. A solución do problema semella difícil. Pero, que propón vostede, doutor Balmis? Iso, que propón vostede, doutor Balmis? Meus señores, propoño levar nenos. Nenos? Vostede acaba de volverse tolo. Nenos o máis pequeno posible para ter a certeza de que non sufrisen a enfermidade. E ao tempo, nenos que soporten a viaxe en boas condicións. De onde sacarán nenos que o acompañen? Nenos expósitos. Mesmo da inclusa do porto de orixe da expedición. Nenos sen familia, os que se lles ofreza unha vida mellor en ultramar. Será desde a Coruña, pero... Cantos nenos terán que acompañalo? Atendendo a duración da travesía entre 4 e 6 semanas, tendo en conta a posibilidade de que enferme algún durante a viaxe e que a pústula precisa ser traspasada entre o día 10 e 12, necesitaremos 22 nenos de entre 7 e 10 anos, mesmo máis novos en caso de ser posible. 22 rapaces dun hospicio de entre 3 e 9 anos nun barco durante semanas. Considero os enfermeiros, médicos e cirurxáns insuficientes para evitar un motín no barco, ou, máis grave aún, evitar que caian enfermos. Precisarán un anxo durante a súa travesía. Ten vostede razón. Ese será o meu labor na Coruña.